I guess what I'm saying is there ain't no better reason to rid yourself.
boas noites, señores e señoras, son as 10 da noite, benvidos a esta nova edición do debate de Irmandade TV, unha noite na que imos analizar o que deu de sí esa xornada electoral do 25 de maio. Antes de máis, agradecervos a todos e a todas as que estiveste seguindo con nos máis de 4 horas en directo aquí en Irmandade TV, esos máis de 1500 dispositivos que pasaron e apostaron por nós esa noite. Moitísimas gracias, estamos moi contentos como saiu todo e, bueno, polo que fomos recibindo nas redes sociais entendemos que a vos tamén vos gustou. Imos analizar hoxe o que deu de sí esa xornada electoral. Antes, unha peza de vídeo onde a nosa compañera Betty explica de xeito resumido cales foron os principais resultados dos partidos que obtiveron representación na Galiza. Unha abstención que superou o 54%. Galiza escolleu este 25 de maio as súas representantes no Parlamento Europeo para os vindeiros 5 anos. O descalabro histórico do bipartidismo é o titular que deixou unha xornada en que o PP e o PSOE xuntos non suman nen a metade dos sufraxios emitidos. Malia teren gañado os comicios, a formación conservadora perdeu 14,8 puntos en porcentaxe de voto. De se repetiren estes resultados nunhas eleccións nacionais galegas, Feijóo perdería a maioría absoluta. O PSOE deixou 13,6 puntos nestes comicios, mas mantense igualmente como a segunda forza máis votada, seguidas de Izquierda Unida, a listaxe en que se integrou a Anova de Xosé Manuel Beiras. A súa candidata galega, Lidia Senra, terá escano en Bruxelas após conseguir un 10,5% de papeletas a favor. Tamén terá escano o BNG, que resiste con 80.000 votos como quinta forza na Galiza, un bo resultado para a formación frontista de se tomar en conta a campaña, marcada polo silenciamento da candidata Ana Miranda nos medios de comunicación públicos e polas tentativas de criminalizar a coligación con EH Bildu. A sorpresa de unha Podemos, formación recentemente criada, liderada polo tertuliano Pablo Iglesias, quen se posicionou como cuarta forza na Galiza co 8,34% dos votos, algo máis de 84.000 papeletas. Así e todo, o discurso de Iglesias non convenceu nen en Cataluña nen en Euskal Herria. Ás portas do 9 de novembro, o voto catalán avanzou no camiño da independencia e volcouse en Esquerra, clara vencedora das europeas, cun 23,67% dos sufraxios. O voto en chave nacional barreu tamén en Euskal Herria. Venceu o PNV, mais foi EH Bildu quen se impuxo nun maior número de municipios, en total 124. Bueno, pois esa era a peza da nosa compañeira Betty. Vou vos presentar a mesa de hoxe. Alba Nogueira, boa noite. Hola, boas. Ángel Usilde, boa noite. Boa noite. Que te estreas hoxe nesta mesa? Pois sí, era un bello compromiso e aquí estou. Bueno, que che suxire un pouco a Irmandade TV, as instalacións? Está ben. Está ben, non? Está ben. Home, hai un foco que me dá moi na cara, pero bueno, fora deste punto gestapo do foco. Bueno. Está ben e felicito vos que está moi ben facer cousas, non? Tamén na mesa Antón moita Bamonde. Pois sí. Antón, boas noites, que ti estuveche aquí na maratón do domingo sentado. Son un clásico aquí, xa. Non só aquí, E Sara Torreiro, moi boa noite. Boa noite. Que ti andiveche por aí, polas sedes. Sí, eu andiven por as En o sedes. programa de Radio de Praza, e programa de Radio de tuveche traballo de abondo. Chegou. Bueno, vou pedir un titular a cada un, dun minutiño, sobre a xornada electoral do 25M. Alba. Unha relación global, digamos. Sí. Despois vamos desmiuzando por partes. Eu creo que para min o titular dividiríase en tres partes. Por unha banda, digamos, a caída do bipartidismo, en segundo lugar, o triunfo en xeral das forzas de esquerda, e en terceiro lugar, unha incógnita, digamos que Galiza se sitúa na encrucillada de si quere ser un país como Euskadi, Cataluña ou Navarra, ou si renuncia a xogar na Liga dos Grandes e se asimila con Murcia. Anxo? Bueno, pois eu creo que Galicia sufre unha crise política gigantesca, semellante para min coa crise económica ou demográfica. E o mellor exemplo, bueno, xa o viramos nas autonómicas, que Beiras estaba na casa, ensaiu, repetiu o discurso de hai 30 anos, con Esquerda Unida, que estaba desaparecida, e mira ti, 9 escanos máis por deméritos dos demais que por seus, aproveitando a situación de PSOE e Bloque, recollendo o descontento co PP. E ao lado tiña un asesor que viñera de Madrid, un tipo con unha garabata torcida, este home con esta imaxe así,
moi moderna e tal, con moitos seguidores no Twitter, que aprendeu moito na Reboraina, e agora, pois, dixo, homes, pois, se veiras con Mario Palleiro Fallestou, tamén. E colleu, tío, bueno, pois, antes estaba en Guillerme no bloque, ahora está Cayo Lara en Izquierda Unida, que ven sendo máis parecido a Guillerme, bueno, e quitou 5. Home, eu creo que iso demostra, claro, que a situación na política galega é moi feble. O Parlamento de Galicia debe ser unha cámara de gas, como di Beiras, partido que entra, partido que se queima un pouco. Para rematar, o fundamental é a caída do PP. A caída do PP en Galicia é brutal, non ten parangón histórico. Claro, poden decir, o PSOE caeu 15 puntos, sí, pero o PSOE en Galicia caeu moitas veces decenas de puntos. O PSOE en Galicia é un partido moi feble, o PP en Galicia é o gran partido galego, gústenos ou non. Caídas do PP en Galicia de certa magnitude, recordo, cando perderon a Xunta, caeron en 6 puntos, 4 puntos nas municipais do Prestige, claro, agora caeron 15. Están no nivel que tiñan cando competían con CDS, Ruiz Mateos, bueno, en fin. Eu creo que o triunfalismo dos partidos tradicionais na noite electoral, tanto de PP, Bloque, PSOE, en Galicia foi patético. Antón. Hombre, eu creo que o gran dato, efectivamente, pois, é o descenso do Partido Popular, non? E ese descenso, pois, abre unha posibilidade á súa esquerda. Isto está claro. Todos vemos que en Galicia hai dúas fórmulas. O PP de un lado e do outro lado, pois, a amalgama de todos os demais, que neste momento son xa 4, non? Entón, isto introduce unha variable nova que eu non sei exactamente como se desenvolverá nas eleccións municipais e, de modo máis importante ainda, nas eleccións xerais, non? Isto depende naturalmente do vínculo que pode haber en España entre Esquerda Unida e Podemos, non? Antes das eleccións, eu, a verdade, non presumía de ningún modo o éxito de Podemos, non? Pensaba, como todo o mundo, que iba a sacar un diputado ou dous, porque decían as enquisas, e pensaba que a súa influencia, sobre todo, sería na España central, en Madrid e na súa área, non? Pero entendía que a idea era, e entendo que esta era a cousa, sacar un diputado ou dous para despois tal vez entrar nun proceso de negociación con Esquerda Unida, porque Esquerda Unida é un partido pois, as súas virtudes e os seus defectos, con certo grado de anquilosamento, e, en fin, quero dicir que a situación hoxe é que se producira un frente amplio producto da unión entre Esquerda Unida por un lado, Podemos, Primavera dos Pueblos, ECO, etc., pois eu creo que o Partido Socialista podría entrar en grandes dificultades en España, non? Sí, sumados en moitas zonas tiñan casi o mesmo voto. Sí, e eu creo que ninguén pode sacar a bola, pero é posible que o calvario do Partido Socialista non acabe ainda, non? Bueno, eso quere dicir que, traducido aquí a termos locais, non? Pois dá un escenario un pouco, bueno, interesante, digamos, porque que relación poderá ter eso? Desde logo, os resultados nas eleccións europeas non pode trasladarse ás municipais ou ás xerais, que son as inmediatas, non? E o último asunto, pois, é a cuestión, naturalmente, da pérdida de espacio, unha vez máis, do nacionalismo, non? Porque o bloque, en realidad, pois, ten pouco do que alegrarse, e a Nova, pois, non sei exactamente que parte do éxito da Nova se debe a esa componente e que parte se debe a outra componente. Hai que lembrar que no que respecta ás autonómicas, antes desas eleccións, Esquerda Unida xa tiña un porcentaxe de voto por riba do 5%. E, por tanto, iba, segundo as enquisas, iba a sacar diputados por Pontevedra e Coruña. É algo que a veces se esquenta. Sara? Cando ti pedías 3 titulares, según sí. 3 titulares aí rollo xornalístico. A nivel español, eu creo que o titular é ferido o bipartidismo. A nivel europeo, pois complicacións no proxecto europeo, dada a victoria de forzas de extrema dereita no norte e de forzas moito máis contestatarias no sur. No caso galego, pois a sorpresa galega de Podemos. Para mí son os 3 titulares da xornada electoral. Bueno, pois quedámonos cos 3 titulares tamén. Bueno, ahora viña o momento de falar co Partido Popular. Ao longo da noite imos falar con representantes do PSDG, co seu secretario xeral, de Podemos, do BNG e de AGE. Queríamos que entrara o Partido Popular, pero todos os militantes do Partido Popular estaban esta noite ocupados. De todos os xeitos, animamos novamente o Partido... Pois mira que teñen militantes en Galicia. Animamos de todos os xeitos o Partido Popular a que sempre, cando queiran, pois aquí tamén poden intervir. Querería empezar hoxe por este descalabro do Partido Popular que ti comentabas, Anxo. Sí, home, eu creo que é atribuible en gran medida
o desgaste do goberno central, pero tamén coa parte da Xunta. Eu creo que os coellos da chisteira de Feijóo, de Pemex e do que sexa, hai moita xente que xa non o compra, votantes do PP, que lle deron as costas, non? É moi significativo para min a cuestión da xeografía electoral do PP, porque volvemos aos tempos clásicos dun PP cun 32% na Coruña e en Pontevedra, nas dúas igual, estou falando de memoria, pero creo que 42% en Lugo, 44% en Ourense. Esta distribución do fraguismo, que non é a distribución do tempo de Feijóo. O tempo de Feijóo, ao principio, medrou na Galicia Atlántica, que foi onde conseguiu romper a maioría do bipartito, logo despois en A Coruña seguiu medrando, en Pontevedra se empezaba a desgastar, sacou un resultado excepcional nas municipais da provincia da Coruña, cunha viraxe espectacular da provincia da Coruña, e iso afundiuse agora. E iso é máis interesante, porque por iso quere dicir que nas capas máis mozas que viven nas cidades ten grandes problemas e, sobre todo, pon en cuestión o seu dominio nas cidades. Eu creo que agora o PP está moito máis feble que no Prestige, o que pasa que entón había enfrente, o Prestige que abriu o camiño do cambio na Xunta, había enfrente unha alternativa de PSOE e Bloque que se visualizaba. Agora enfrente ten tantas cousas, como decía Antón, que non ten nada, ou casi nada. Entón, pero o de vivir das desfeitas da oposición, que o que leva facendo Feijóo desde que chegou á Xunta, pois se ve que xa non lle vale. Alba. Eu coincido bastante ca análise de Anxo, en todo caso tamén eu creo que hai que suliñar que eu creo que o efecto corrupción que normalmente se entende que non pasa factura e que moitas veces decimos, bueno, pois ao final os votantes chegan os tempos electorais e non lle cobran aos partidos que realmente están máis metidos en causas judiciais por corrupción pois ningún tipo de débedas, pois neste caso eu creo que tamén lle afecta ao PP e claramente, por exemplo, os resultados da cidade de Santiago eu creo que son significativos desde ese punto de vista, é dicir, estar enlamados como están en múltiples causas judiciais. Casi 20 puntos retrocedeu en Santiago, non? Claro, entón eu creo que sí que se ve que chega un momento en que eso sí que acaba sendo un lastre evidente e que a inacción que teñen tanto o Partido Popular como o PSOE, pero neste caso máis significativamente o Partido Popular, eu creo que empeza a pasar factura. E despois tamén outras actuacións, a falta de un liderazgo claro en algunhas cidades, como pode ser a de Vigo, Pontevedra ou tal, pois eu creo que tamén son bastante evidentes dun descalabro, pois eso, nas zonas urbanas, sobre todo nas zonas atlánticas, que a min me dá a sensación de que pois poden ter algún tipo de traducción o ano que ven nas municipais, que probablemente no caso dos partidos que están máis asentados territorialmente, pois poda ser máis significativo de cara aos municipais do ano que ven. Chala. Eu creo que, ademais do que comentaba Anxo e Alba, eu creo que tanto PSOE como PP empezan a notar o problema que supón ser dous partidos de Estado. Quero dicir, hai unha crise fortísima das institucións, non, derivada da crise, e eles representan precisamente eso, non, as institucións que veñen dende bueno, franquismo, transición, e que se foron conservando. Eu creo que iso, aparte da corrupción e o que comentaba el, tamén lles pasa factura. E ademais que eu creo que nestas eleccións houve un fenómeno ata agora bastante inaudito, que foi certa abstención da dereita, non? Que ao principio da noite comentamos aquí que como a abstención era maior en Ourense e Lugo, que a ver se éramos votantes do Partido Popular, despois ao final era máis na Galiza Atlántica, non? Antón Mamonde. Bueno, efectivamente, o gran dato da noite é o descenso do PP, e basicamente comparto o que os meus compañeros dixeron, non? Así que, en todo caso, habería que abundar en que a victoria do PP, desde hai moito tempo en Galicia, creo que se debe a falta de unha alternativa en frente. Sobre este punto, creo que hai que insistir, porque técnicamente, digamos, o PP é batible en prácticamente todos os niveles, nos concellos, na comunidade autónoma, e tal vez un pouco máis dificilmente nas eleccións generais. Porque, sin embargo, non se bate? Eu creo que porque a sociedade galega demanda algo en frente que non ve. Este é o gran problema, non? Eu creo que o PP vai a seguir tendo problemas no futuro, tamén por un motivo moi evidente, quero dicir, evidentemente o PP é corresponsable da feroz crise económica que depaupera a todos prácticamente, non? E non parece, unha vez que acabou este tempo feliz das eleccións, en que parecía que salíamos do
se producía recuperación e todo isto, pois o FMI inmediatamente avisa que hai que dar facilidades para baixar os salarios, non? As empresas en crisis, que naturalmente significa en todas as empresas, non? E algúns incluso aseguran que non será fácil que non se devalúen en términos nominais as pensións. E iso pode suceder, quer dizer que a crisis vai a continuar, non saímos da crisis, e naturalmente pois eso vai a seguir deteriorando a posición relativa do Partido Popular, o que volvo ao comenzo significa que a responsabilidade dos que teñen que organizar unha alternativa ao Partido Popular pois é maior. Pois, se ves, facer un apunte é que li non ten unha interpretación delirante nun xornal galego que decía que o PP aprobaba polos pelos, non? Con 35%. Home, o obxectivo de mínimos que tiña o PP en Galicia era un 40%. E quitou un 35%. E claro, o que di Antón é fundamental. Estamos sometidos a unha devaluación interna de todo o sur de Europa. En lugar de devaluar as monedas, se devalúan os seus salarios. E iso, nun proceso de enxeñería social e de latinoamericanización que os seus efectos electorais están aí. Bueno, pois imos agora si intentar conectar con Xosé Ramón Gómez Besteiro, a ver se todo vai ben nesta primeira conexión. A ver se nos colle. Xosé Ramón. Sí, boas noites, que tal? Hola, boas noites. Boas noites. Escoitademe ben? En primeiro lugar, este domingo o Partido Socialista de Galicia tivo un importante retroceso respecto ás eleccións de 2009. Como valía este resultado? Bueno, eu creo que facer comparativas en relación con fai 5 anos en Europa é cando menos precipitado. Eu digo porque desde as europeas do 2009 en Europa, en España e en Galicia aconteceu algo que non estaba nin previsto nos últimos anos, non? Que é unha enorme crisis económica e social e iso, lóxicamente, irrumpe nestas eleccións ao Parlamento Europeo como irrumpiría en calquer tipo de elección municipal ou xeral, non? Por tanto, eu creo que facer extrapolacións do que aconteceu fai 5 anos con todo o que choveu non creo que sea moi objetivo e moi adecuado. O que sí está claro é que estas eleccións nas que votaron máis do 45% do eleitorado gallego dixo claramente o que quería, non? Que era un rexeitamento das políticas da dereita e, sobre todo, que había un voto masivo para a esquerda, non? Fíxese vostede que o Partido Popular sacou en torno a 350.000 votos, e o resto de forzas de esquerda, onde está o PSDG, que sigue manténdose como a forza máis valorada dentro do espectro da esquerda en Galicia, pois obtuvo 498.000 votos, non? Por tanto, unha diferencia importante, por tanto, marca unha cuestión que tamén en Galicia non acontecía fai 30 anos, non? Que o Partido Popular, a dereita, sacaron os resultados, pois como fai 30 anos, os peores resultados de fai 30 anos. Que lle diría aqueles votantes que consideran que o Partido Popular e o Partido Socialista forman parte deso que se chama o bipartidismo? Pois que son dous partidos, pero fíxese vostede en términos de baixada, salvo a irrupción de Podemos, todos baixaron, non? Por tanto, hai unha enorme fragmentación na esquerda, prodúcese efectivamente un resultado onde, como digo antes, o PSDG sigue obtendo o respaldo de máis dun 21% de eleitores, por tanto, con diferencia a forza máis representativa da esquerda, e o que sí creo claro que a maioría do electorado optou por decir non ás políticas da dereita, non? En ese sentido, eu creo que, desde o punto de vista ideolóxico, creo que é unha decisión acertada. Nos marca todo o seu camiño do que a maioría que decidiu libremente o pasado domingo decidiu claramente rexeitar esas políticas de dereita. Xa a última, a ver se alguén da mesa quere facerlle unha pregunta. Cal sería o proceso que lle gustaría a Xosé Ramón Gómez Besteiro dentro do Partido Socialista despois da dimisión de Rubalcaba? Bueno, é que o proceso de dimisión non é solamente eso, é que o secretario xeral que pode facelo e a Executiva Federal que é a que debe facelo veñe de convocar un congreso, por tanto, esa opción xa non existe, non? Mire, eu sou un candidato que no meu partido digo paso previamente, dixeno claramente diante do meu Comité Nacional, dixen, eu vou optar a ser secretario xeral, haxa primarias ou haxa congreso, o que o partido decida, non? Alfredo Pérez Rubalcaba ven de decir que xa non vai a ser secretario xeral, por tanto, xa non vai a procurar
ser o novo secretario do Partido Socialista, e xa se marcou por parte da Executiva Federal, que era o órgano que lle correspondía, un congreso extraordinario para o 19 ou 20 de xullo. Por tanto, ali nos veremos, e ali terá a liberdade calquer militante do Partido Socialista de presentar a súa candidatura para a Secretaría Xeral, non? Está na mesa Anxo Luxilde, quere facerlle unha pregunta. Boas noites, señor Besteiro. En que medida cree que pudo ter influído na caída do PSOE en Galicia a candidatura de Blanco e os problemas que están tendo en algunhas cidades como Lugo ou en concreto Santiago cos casos de corrupción abertos? Eu non sei, lógicamente non estou, probablemente alguna persoa podría ter as súas predileccións, non? Pero eu creo que cando a xente vota dunha forma absolutamente sensata e pensando que tipo de política quere, non? Eu facía antes un análisis absolutamente objetivo. É certo que o Partido Popular, é certo que o Partido Socialista baixaron en máis puntos que o resto de partidos, pero tamén é certo que outros partidos tamén baixaron, non? O resto, salvo a erupción de Podemos. Bueno, eu creo que é un momento que toca, que estamos nun cambio de ciclo, eu analizo así, non? Analizo como un cambio de ciclo e analizo hacia un giro o que vamos, que pois que lógicamente esta crisis económica que se está traducindo tamén nunha crisis social está situando o electorado pois nunha posición que eu creo que nos abre un horizonte novo, e nos abre un horizonte novo tamén para a esquerda e tamén para o Partido Socialista, non? E, por tanto, eu non entraría nesa cuestión, nin creo que afectara dunha forma decisiva que fora un candidato ou outro ou esa situación, non? Eu eso realmente, honestamente, non o creo, Creo que, efectivamente, o que temos que canalizar isto como un cambio de ciclo, vamos hacia outra forma de política, de facer política tamén, e, sobre todo, eu quedo co dato positivo, moi positivo, de que ese 45% de xente que votou dixo que non quería políticas de dereita, e debemos tomar nota delas. Bueno, pois moitísimas gracias por atender a chamada de Irmandade TV. A verdade é que se agradece que os líderes políticos sempre estean aí para responder. Eu sempre estarei a súa disposición. Pois moitas gracias. Moi ben, un placer. Boa noite para todos. Boa noite. Bueno, pois esa era un pouco as opinións de Besteiro. Antón, Sara. A min pareceme pouco serio que o PSOE siga con este discurso de baixa dereita e a xente quere políticas de esquerda. Moi ben, a xente quere políticas de esquerda, pero as políticas que fixo o PSOE antes de que estivera o PP non eran políticas de esquerdas no económico. Quer dicir, a reforma laboral empezou no PSOE. E claro, daqueles polvos estes lodos. Home, non sei, el di, o PP baixa. É certo, a caída do PP foi moi grande, pero non foi menor a do PSOE. Para mí este discurso de non foi tan mal é terrible. E o PSOE quedalle moito por refundar se quere chegar a algo. É dicir, eu creo que ten un caos discursivo importante. Fai pouco, cando foi a última convención, dicían que era un partido republicano cómodo nunha monarquía. Iso non é serio e o electorado non o percibe como unha alternativa diante da crise que estamos vivindo, polas políticas que fixo antes e polo discurso que segue mantendo agora. Antón, Alba? Bueno, eu realmente creo que o Partido Socialista está nunha situación, en fin, moi complicada. Digamos que a novedade é que o Partido Popular tamén. Nos últimos anos, incluso diría décadas, o que sucedía era que a fidelidade de voto do Partido Socialista era moi baixa, non? E ora a novedade é que desde hai 2 anos é que o Partido Popular ten unha fidelidade de voto tamén moi elemental. Repito o que decía antes, non? Eu creo que o Partido Socialista ahora está en mans da súa esquerda, de como a súa esquerda saiba desenvolver o seu propio non? De feito, Besteiro nomeou 2 ou 3 veces a Podemos, non? Claro, da sensación de que o certo electorado anterior ao Partido Socialista que se mobilizou para aí. Eu creo que o resultado que hai en Galicia e no resto do Estado fundamentalmente eu creo que é pérdida do voto do PSOE e traslación dese voto a Podemos e Izquierda Unida, pero en menor medida, fundamentalmente a Podemos. En Galicia é casi mimética a perda que ten o PSOE co aumento que experimenta con respecto ás pasadas europeas, non con respecto ás autonómicas, Podemos e o pouco que subiu a Esquerda Unida con respecto ás pasadas europeas. Entón, eu creo que eso está claro que aí hai ese corramento
E agora, o PSOE eu creo que non ten moita capacidade, mentras non faga non emenda plana o seu comportamento habitual, non cando gobernaba, é dicir que realmente nesta legislatura as grandes decisións que foron tomadas neste mandato en política económica foron consensuadas entre o PP e o PSOE, a bancarización das caixas, a destrucción do sistema financeiro autonómico, son decisións pactadas polo PP e o PSOE, a propia postura que se levou aos consellos europeos foi pactada entre Rubalcaba e Rajoy, é dicir que non hai un distanciamento do PSOE, excepto tímidamente na cuestión da reforma laboral, e de feito a posición tanto de comisións como do UGT con respecto á reforma laboral foi moi feble, e moi feble porque hai un consenso, eu creo que xeral, tanto do PP e do PSOE como dos sindicatos de referencia de PP e PSOE nesas cuestións, é dicir que o modelo económico ten un pacto implícito entre esas forzas estatais. Anxo, agora hai certo debate de se o PSOE debe virar á esquerda ou debe ser unha forza isto que lle chaman con sentido do Estado. Onde lle apuntas que vai ir? Home, o PSOE, como todos os PS, no fondo está no consenso da troika, non? O que pasa que na oposición, aquilo tan bello que decía Mitterrand, non? Que se sube pola esquerda o poder e se goberna pola dereita, non? Eu creo que para entender o do PSOE non hai nada mellor que mirar en unha televisión como esta, creo que compre máis, digo como esta, como galega, non? Que mirar para ese país que está aí tan lonxe, non? O seña para Portugal, como algo máis que un estadio de fútbol ou un sitio onde ir comer un bacallao, non? Sí, porque tamén quero aproveitar para decir que esta fin de semana foi terrible, non? Isto de estas titulares de... Si se publicara na prensa de Lisboa, Portugal conquista España, ou a ver que dirían, non? É unha cousa, bueno. En Portugal, nas eleccións europeas, gañou o PS, non? O Partido Socialista, que fora o partido que pediu o rescate co goberno de Sócrates e logo entrou a dereita, non? E ainda así, gañou cun resultado máis pequeno do que se pensaba. De feito, agora se está discutindo si derriban o líder, a pesar de que un dos poucos países de Europa no que gañou a esquerda, ou o centro-esquerda, ou socialdemocracia, ou como se queira chamar. E como foi posible isto? Bueno, pois que este home, Antonio Xosé Seguro, o líder do PS portugués, non foi ministro de Sócrates, do Zapatero portugués. Entón, isto de que o PS vai facer unha política distinta a que fixo, a xente pode creer un pouco. Pero o que a xente non vai creer nunca é que lle digan que o que fixo e o que se someteu á troika, como fixo Zapatero en maio con Rubalcaba, en maio de 2010, que vai facer o mesmo, é imposible. E isto foi o que salvou a Rajoy. O señor, o PP gañou porque o PSOE era imposible que conseguir algo. Isto tamén alimentou en parte a Pablo Iglesias, unha vez que Guillerme Lara foi incapaz de recoller ese espazo que deixaba no PSOE, e agora, bueno, ahora estamos en unha fase que dá un medo terrible. O sea, se o futuro do socialismo en España ten que vir do caciquismo andaluz de Susana Díaz, pois, bueno, pois así lles irá, non? Bueno, pois se vos parecimos a pasar a falar con Manuel de Podemos, é unha das grandes sorpresas da noite, sobre todo aquí en Galiza, onde pouca xente a priori contaba con este resultado. Boas noites, Manuel. Hola, boas noites. Boas noites. Boas noites, que tal? Boas noites. Quen votou Podemos o domingo? Quen votou Podemos? Pois un montón de xente desencantada coa política tradicional, sometida ao impacto da crise, que veu en Podemos pois unha ilusión, unha forma nova de facer política, máis aló dun eslogan que conectaba perfectamente co que eles pensaban, co que eles falaban pois nos bares, nas casas, nos centros de traballo. Un pouco foi o voto da ilusión. Con que perspectivas se manexa agora Podemos? Tendo en conta que o ano que ven hai eleccións municipais en Galiza, vai concurrir Podemos esas eleccións municipais en separado, vai buscar alianzas con outros, con quen? En un principio é difícil sabelo, o decidirán os círculos. Podemos ser un espacio democrático que pretende, ademais, converterse en unha ferramenta de democracia dende abaixo, dende a participación cidadá. Entón, os círculos decidirán realmente como queren
se queren concorridas as eleccións municipais, de que forma. Sobre as alianzas, nós non estamos aquí para restar, senón para sumar, para construir unha maioría social, un bloque histórico, que derribar, digamos, o sistema o réxime do 78. Entón, pois, estaremos abertos, evidentemente, a calquera forza que comparta esa vontade de romper co sistema, pero sempre respetando, nunca cedendo sobre o noso método de construir dende abaixo, construir democracia dende os nosos círculos. Está con nós aquí na mesa Sara Torreiro, xornalista. Sara. Que tal, Manuel? Boa noite. Hola. Bueno, ti comentabas que sodes unha plataforma moi democrática, que os círculos decidiránse presentarse ás eleccións ou non, pero, sen embargo, artellades vos en torno a unha figura moi persoalista e moi uninominal, que é a de Pablo Iglesias. Como explicades esta a priori contradicción? Porque somos febles, é dicir, levamos 4 meses traballando, de feito, temos 5 diputados e levamos 4 meses desde que empezamos a nosa andadura e sen estructura a necesidade de ter pois digamos figura mediática que vertebre a nosa presencia mediática era imprescindible. A partir de agora, sería desexable, todo o mundo espera, incluído o propio Pablo Iglesias, que teñamos máis caras, máis líderes, e que podamos diluir esa presencia, digamos, todopoderosa neste momento de Pablo Iglesias. Pois, moitas gracias, Manuel. A vos. Boas noites. Bueno, esta era un pouco as opinións de Manuel. Esa contradición que apuntaba Sara é curiosa, non? Sí, eu de todos os sitios... Insisten nese discurso de... Sí, a mí pareceme... Efectivamente, eu coincido con Sara en que é bastante contradictorio, é dicir, co discurso dunha forza anovada en todas as súas perspectivas, unha forza que se construe, pois, eso, de arriba a baixo, fundamentalmente, porque é un manifesto que lanzan 5 ou 10 personas, non me acordo cantas eran, as que poñen a andar o proceso, e un proceso que é evidente que, aínda que poida haber círculos en algúns sitios en Galiza, non chega a maior parte dos sitios a través dun funcionamento democrático, chega fundamentalmente a través dos grandes medios de comunicación, é dicir, en Sober non votan a Podemos porque haxe un círculo en Sober. Cando estaba na Tuerca coñecíamos o 4, cando chegou a las esta noche... O que sí que é certo, e a lección, entre comiñas, que nos deixa Podemos e Pablo Iglesias, é que ás veces funciona o sistema dun líder, dunha figura carismática, dunha figura mediática que leve o proceso. Claro, entonces a cuestión é que eu creo que tamén o deixamos antes sin analizar hasta que punto os resultados das europeas son extrapolables ás próximas eleccións e hasta que punto o grandísimo bolsa de abstencionistas vai ter un comportamento electoral mimético que houve agora en seguintes procesos. Eu creo que é dubidoso. A miña sensación é que Podemos, máis que mover a novos votantes, move a votantes desencantados. Pero os abstencionistas tradicionais siguen na abstención e a eles se lle sumaron un 15, un 20% máis de abstencionistas de votantes tradicionais, non? Bueno, e tamén é certo que Pablo Iglesias xoga con ventaxa co demérito do resto de forzas que xogaban no partido. Eu creo que iso é fundamental e que tamén era o que explicaba en parte o éxito de Ague, non? Aquí vai ser mellor non ter estructura, se non tes estructura tampouco tes ninguna sospeita de financiamento ilegal ou non estar no poder, así nunca terás ningún imputado, non? Entón vir desde fora, por eso decía o da Cámara de Gas nese sentido, non? Que é moi hiperbólico, non? Pero isto, claro, é tamén un xogo de que a sociedade ver reflectida nos políticos as súas propias eivas e non lle gusta o que ve, non? E entón, bueno, pois trata de ir buscando algo novo, non? Algo novo, bueno, eses exercicios que se fan primeiro pois de creer que o PP iba a gobernar distinto que o PSOE, ou que o PSOE que o PP, eso non funciona, e logo despois pois hai unha parte, sobre todo na mocidade, que mira para aí. Eu creo que de todos os xeitos é moi importante a experiencia galega de Podemos, porque Podemos en boa medida tivo Galicia como laboratorio a través de Pablo Iglesias, non? Pablo Iglesias, isto sería un pouco como se... Beiras en España son eu. Exactamente. Si, isto sería un pouco tamén como si Pablo Iglesias era o Antón Losada
Yolanda Díaz, o señor asesor, como fora Antonio Losada con Quintana, non é como se Antonio Losada lle fixera un partido ao Bloque e quitara casi tantos votos como Bloque, como que pasou en Conague, pero o que poda pasar despois en municipais é que el tamén xogaba a chegar a un acordo con Esquerda Unida, con esta oferta tamén de Beiras, el todo o tempo pedía un frente amplo non excluinte, que eso era de Beiras. Eu creo que van a intentar articular algún tipo de acordo. Por exemplo, unha cousa moi importante, Podemos di agora que os eurodiputados van cobrar 1.900 euros. Isto non sona moito porque a Nova e logo non din, bueno, que cobran non se sabe, pero que o resto vai para o partido, non? Eu non creo que o fagan. Pero como fagan, os partidos establecidos van ter un problema grave. Tamén é verdade que... Depende, hai partidos que xa o fan. No, pero claro, que o diputado cobra eso e lle dá o partido. Esto que solo se... No, pero se entende que eso se percibiría eso. Eu leí ondas declaracións e dice 1.800 euros e el resto para a organización. Bueno, pues entonces que sería como de sempre, claro. Entón toman incumplir. Tamén a verdade, se pensaban que iban a sair, o mellor dicían que con gañar a mitade, porque 8.000 euros, ainda con 4.000, non, pero claro, como non pensaban. O fío que dicía Anxo, é certo que cando foi a entrevista de BIOV, Pablo Iglesias dicía que se non fora por Xosé Manuel Beiras, el non teria votado a andar Podemos. Por eso que vamos, coinciden todo, non? Sí, é o mellor imitador que tivo Beiras nunca, para min, sí. A ver, Antón, ti como ves que estás aí? Pois eu o vexo, vamos a ver, considerado desde Galicia, non? Pois eu creo que o dato é que o electorado que é máis lábil, máis versátil, máis fluido do que normalmente se considera. E que AG primeiro, e agora Podemos, pois é a demostración desto, non? Eu creo que esa realidade está aí desde hai moito tempo, desde hai 20 anos. Se un colle as secuencias, as series de modificacións electorais nos últimos 20 anos, pois hai modificacións significativas. A que apuntaba antes Anxo Luxilde, no sentido de que o Partido Popular ganou un electorado urbano de clase media, etc., pois se produciu en conexión con un ciclo político que se está producindo en España, non? Pero é que simultaneamente en Galicia hai un incremento do voto a esquerda e un decrecimento tamén do voto nacionalista. Estos son os tres elementos de onda longa, digamos, que se producen en Galicia, non? Entón, eu repito, non? Podemos, máis alá do bluff, digamos, de que esperemos que isto calle ou que se desfaiga como un flan, etc., ou hai que tomar como un síntoma das correntes de fondo do país, que eu é como procuro analizar sempre estas cousas. Pero bueno, a ver se vos moedas un poquinho máis. Que vai facer Podemos de cara ás próximas municipais? Vai entrar en contactos con Izquierda Unida? Vai recitar o Venega de plano? Vai ir sola? A mí fixo me gracia unha cousa, que, perdona, que falando con esto se vai presentar en Madrid e preguntaban a ser, decía Pablo Iglesias que non, que era o que decida a Asamblea, non? E claro, un home que puña a súa foto na papeleta, non? A mí isto me recorda moito a Beiras, non? Que o mesianismo asambleario, non? Claro, mentras que a Asamblea diga o que o Mesías quere, todo vai ben. Como a Asamblea non diga o que o Mesías quere, pois pasa como a Nova, non? Eu creo que intentarán buscar frentes amplios. Hoxe saía, por exemplo, que unha cousa moi interesante que isto de que Bildu incluso estaba disposto a poner algo. Eu creo que o de Bildu é matizado. Eu creo que se se lea a noticia e aparte coñecendo a situación política de Euskadi, o que di Bildu é o mismo, por exemplo, que decían as teses da Asamblea do Bloque ano pasado, non di outra cousa distinta. Di que hai que tecer complicidades con grupos que están na esquerda para gobernar. E claro, iso é unha cousa e outra é facer unha coalición electoral para presentarse. E Bildu o di desde unha posición, que é a da segunda, casi primeira forza en Euskadi, e o mismo en Navarra. Entón, eu creo que é unha posición distinta, pero basicamente o que di Bildu é para votar ao PSOE dos gobernos vai haber que facer digamos, acordos de goberno. E con quen os debemos facer? O normal, o que di todo o mundo, o que di tamén o BNG, cos que temos ao lado desde a esquerda e desde o nacionalismo. Tamén os da esquerda. De calquera xeito, eu creo que, porque eu supoño, isto é un escenario que se pode dar, que non ten por que darse, pero se Podemos se presenta as municipais, é previsible que faga unha coalición con AGE, moi previsible. Entón, aí o Bloque meteno nun recuncho fastidiado, porque se o Bloque non se suma, vai dar unha paliza nas cidades importante. Probablemente se manteña en vilas medias e no rural, pero nas cidades vai ter un problemón bastante grave. Entón, eu creo que
si chegamos a ese punto de confluencia de Podemos e AGE nunha plataforma, o Bloque vai ter que decidir se sume esa dinámica nesa plataforma, coalición ou a forma que lle dean, ou volve perder electorado e vai cedendo cada vez máis espazo. Eu vexo así. O que pasa que eu creo que tamén as municipais, e aí o elemento diferencial con respecto a estas eleccións, son as eleccións que tamén requiren unha estrutura territorial. Pero que para un fenómeno como de Pablo Iglesias, Podemos, estas eleccións eran as máis acaídas, claro, as europeas, con circunscripción única, xerais, pero que todo o voto de España en conta. Entón, para mí, o de Podemos foi un pouco o voto de moda, non? Foi o voto protesta un pouco que recolleu a nas autonómicas. Sí, bueno, sí, claro, en boa medida, sí, incluso mellor, a miña dúbida é se hai certo comportamento dual, no sentido de que como son eleccións estatais e Podemos é unha marca máis española, xente que votou a AGE, que votou agora a Podemos, igual que xente que votaba a Bloque, votaba PSOE nas Xerais, non? E logo como evoluciona eso, non teño ni idea. Perdón, Antón. Non, quero dicir, eu creo que hai que fixarse é que ese electorado existe. Eso é o que non hai que perder de vista. Ese electorado, podemos discutir se son desencantados, se é como supoñen outros, un electorado entre 18 e 35 anos, que se moviliza moito a través das redes, etc. Bueno, podemos discutir sobre o perfil, os sociólogos, etc. Eu onde estuve nunha mesa, e na mesa na que levo indo de apoderada bastante tempo, non percibín, é unha mesa onde quedaron prácticamente igualados Bloque, Podemos, AGE, e casi os dobla de votos PSOE e PP a eses outros tres. Non percibín que houbera masivamente votantes novos. Dicir que, bueno, sí, o típico rapaz de 18 anos que incluso ven ali e se saca foto e é a primeira vez que vota, pero realmente non percibín con respecto a xente que son veciños. Pero ese voto de moda é moi interesante, Alba. Non temos que discutirlo en este momento, porque eso será analizado en ese momento. Sí, pero quero decir que hai técnicas de traballo sobre eso. No, hai que ver en que esa postelectoral do CIS, ademais que agora fan un panel, non? O sea, entrevistan os mesmos despois en que antes, non? Entón, aí podemos ver un pouco as claves. Pero, se me permitides acabar o argumento, vamos a ver, o asunto está en que é o fenómeno AGE. Se AGE non se presentara, eses votos non os teria ninguén. E Podemos probablemente é exactamente o mesmo, non? É dicir, que hai un actor no escenario e ese actor está, para ben ou para mal, durará máis ou menos. O problema de Podemos é como o problema de AGE. Hasta que punto non se suicidará? Falando en plata. Eses votos non os tería ninguén, iso tamén é moi discutible, porque nas autonómicas, que xa apareceu AGE, non houve un descenso brutal da abstención. Quero dicir, AGE non recolleu moitísimo... Claro, subiu. Recolleu votos de outros partidos, pero non baixou a abstención con AGE. Home, nas autonómicas sí que temos a enquisa do CIS postelectoral e aí veíase máis ou menos dos 200.000 así redondeando, e tamén depende de que lado mire, si do PSOE, pero serían como 100.000 votos do Bloque, o que levou AGE, 70.000 do PSOE e en torno a 30.000 de abstención e o que tiña Izquierda Unida. Eu penso en mí mesmo, que eu son un votante lábil, non voto sempre o mesmo. Eu voto, o meu voto é posicional, depende en cada momento do que me parezca máis factible. Non busco tampouco paraíso perdido, quer dizer, non busco que identificarme, non me parece un problema eclesiástico de que eu teño que identificarme con un voto, que non é o caso. E creo que, como a min, hai este tipo de elector, hoxe en Galicia está registrado, é moi numeroso. Entón, os votos non son propiedade do Partido Popular, do Partido Socialista, de AGE, do Bloque ou de Canseña. Hai, por suposto, electores hooligans. Pero, despois, isto está, repito, a fidelidade de voto no Partido Popular hoxe está no 40 e pico. Hai 2 anos estaba no 90. No Partido Socialista está actualmente, en España, no 45, que son os datos que hai. Cal é a fidelidade de voto do Bloque? Non o sei, ignoro. Cal é a fidelidade de voto de AGE? Non se pode saber porque é un invento recente. O sabremos dentro de 5 anos ou 6. Ora, o que sí sabemos é que en Galicia, na evolución dos dous bloques, do Partido Popular de un lado e dos outros demais, porque hai que recordar que o Bloque gobernou co PSOE e que aquí a dinámica é esta, isto a veces se olvida, pois o que hai é que en esa dinámica o veremos andando o tempo, pero aparentemente hoxe o Partido Popular ten 350.000 votos e os outros, cantos son? 350.000 a suma. 480, sí, me parece. Son 400.000 a oposición parlamentaria e máis 80.000 de Podemos. Por suposto, non se pode extrapolar. Ora, o que sí sabemos
é que tanto o Partido Popular como o Partido Socialista siguen en declive. Isto sabemos. E sabemos que a AGE está nunha inflexión, presumiblemente, e sabemos que o Bloque sigue nunha encruciada moi difícil. E sabemos que hai un votante novo que manifesta o seu descontento con isto. Eu, repito, nunca se me ocurriría pensar que Podemos pudera ter este resultado en Galicia. Vaya, que está... Eu quería apuntar... Mucha palabra a Anxo e vamos a chamarse a Manuel Santos. Só un segundiño. Que isto que decía Antón de PSOE e Bloque, non? Que o que era alternativa. E eu creo que hai un elemento moi importante nestas eleccións que non podemos perder de vista, que é o que pasou no Estado no sentido do que falaba antes Sara, do devalo do bipartidismo, da caída por baixo do 50. Claro, isto nunas eleccións xerais abocaba unha gran coalición, que a mellor, cuidado, se o PP chegara a un nivel de 35-36, como ten a xeografía electoral da UCD, pode haber moitas sorpresas. Pero, bueno, nesta situación, se hai unha gran coalición en España, eu creo que Felipe aí dixo a verdade, cando lle preguntaron, el contestou que se a ten que haber, habería. Fixeron campaña, Sí, pero unha cousa, sí, pero, bueno, tampouco é tontería esa que dixo logo Feijóo de que Felipe propuxo unha gran coalición, non? Cando lle preguntaron, contestou políticamente mal no momento, pero é certo que en Italia, en Grecia, en Alemanha, cando tivo que haber, os poderes económicos se impoñen. Bueno, pois se hai unha gran coalición en España, aquí o conto para unha alternativa en Galicia cambia radicalmente. Porque entón, a ver se o PSOE, imaginemos que o PSOE está nunha gran coalición en España co PP, si as grandes dificultades que tería agora xa para pactar non só co Bloque, sino con AGE, as partes de AGE e Podemos, e ao revés. Claro, inviabilizaría unha alternativa en Galicia, eso que quero decir. E ao revés, as forzas de esquerdas, exactamente, claro, as súas bases, claro, a ver se lle permiten, digamos. Claro, e que entón aí cambiaría moito o xogo. E o mellor para... É que non haxe agora na Claro, coalición, xa agora na coalición en España non hai agora. Entón, nesa clave, a mellor noticia para Feijóo é esa, a posibilidade dun goberno de coalición de gran coalición en España que inviabilice unha alternativa en Galicia. Pois, casi me convences, a verdade que agudo, non a escoitar dese xeito todavía. Alba. Hai teoría sobre isto? Non, eu digo que hai, para as seguintes, que hai outro elemento, e que as municipais son precisamente as eleccións máis complicadas para calquera partido político. Hai que ter militantes, claro, hai que ter unha infraestructura. eleccións municipais fai falta moito exército, porque, bueno, facer lista en Coruña pode ser fácil, facer lista en Santiago pode ser fácil, pero facer lista en Rodeiro, na Golada, en Dozón, 313 concellos, máis de 3.500 candidatos... É moi complexo porque a xente ten ás veces, pois eso, alcaldes históricos que van casa por casa, que contratan a brigadas no verán, é dicir, que montar listas neses contextos para todas as forzas políticas eu creo que é moi complicado e sin organización política é sumamente difícil porque mesmo PSOE e o BNG tradicionalmente chegar aos 313 concellos a todos os eles, montar candidaturas en todos eles, eu non sei se foi na última, a primeira vez... Cando estaba o goberno bipartito, penso que foi a primeira vez que o BNG foi capaz. E que o PSOE tamén, eu creo que lle costou hasta hai un par de eleccións montar en todos os concellos de Galicia. É que o único partido que ten un militante en cada aldea é o Partido Popular. Entón, ese é un elemento que, claro, fai dificilmente trasladable os resultados destas eleccións ás outras, aínda que eu creo que sí que hai un elemento que eu creo que é relevante destas eleccións, que é o sentido de que políticamente eu creo que tamén temos unha sociedade un tanto infantil no seu comportamento, é dicir, pouco madura se o comparamos, por exemplo, con Euskadi e con Cataluña. É dicir, ter un sistema de partidos políticos propios con unha dinámica totalmente separada do Estado, onde a xente teña unha certa, digamos, estabilidade nas súas preferencias políticas e non esta volatilidade que efectivamente aumenta nunhas eleccións, nas seguintes Podemos, pois eu creo que tamén é un elemento que hai que valorar para facer política, pero que nos distancia moito de outras dinámicas que hai en outros sitios. Bueno, pois imos, agora sí, intentar falar con Manuel Santos, secretario de Comunicación da Alternativa Galega de Esquerdas en Europa. A ver se todo vai ben. Boas noites, Manuel. Hola. Manuel? Sí, escoitaseme ben? Sí, agora escoitoche moi ben. Vale. Manuel, pódese dicir que retrocedeu AGE onte? Que retrocedeu? Sí.
Bueno, en termos porcentuais retrocede un 3%, efectivamente, pero nos facemos máis un análisis social que partidaria. En clave social, digamos, o espírito co que foi conformado a AGE veuse reforzado. Esa é a análise que facemos, basicamente. Non nos interesa tanto, nin atendemos tanto as cuestións partidarias, porque o objetivo é unha ruptura democrática e nese sentido creemos que as eleccións de onte do domingo foron boas ou polo menos van no camiño que a nos interesa. Casi ninguén contaba co resultado de Podemos. Como analizan desde AGE este resultado, sobre todo en Galiza? Bueno, nos saudamos o resultado de Podemos, non? Nos parece ben, nos parece interesante que calquera formación que camiñe, como dixen antes, cara a unha creba democrática e que camiñe, como dicimos, cara a un goberno de concentración, pero non de concentración nacional, sino de concentración popular, coa ciudadanía, a esquerda, a democracia radical, a xusticia social e, por suposto, a libre decisión dos povos como eixes de rotación, nos parece interesante. En ese sentido, Podemos, para nós, ven a sumar e neste proceso no que loitamos contra un monstro chamado bipartidismo, a suma multiplica e a resta divide. Por lo tanto, nos saudamos a aparición de Podemos e o vemos tamén como unha oportunidade e como un posibles aliados cara a esa fronte ampla ou esa fronte popular que queremos. Quere dicir isto que Podemos sería un aliado de caras municipais, un aliado para AGE? Non sei, eso terá que velo o tempo, pero si hai moitas coincidencias discursivas e obxectivos comuns, non só con Podemos, sino tamén con outras formacións da esquerda rupturista. En ese sentido, nos vemos aliados en todos e niso vamos a traballar. Aquí todos sabemos que se non hai unidade na esquerda fronte ao bipartidismo e a nivel europeo fronte á troika, dificilmente vamos poder facer nada. As parcelas partidarias interesarnos pouco neste sentido. Está con nos na mesa Anxo Luxilde. Anxo. Ora, boas noites. En que medida pensa que foi Galicia o laboratorio de Podemos? En que medida cree vostede que Pablo Iglesias aproveitou a experiencia de AGE para lanzar a súa campaña nas europeas? Non sei en que medida. A ver, Pablo Iglesias ten moitos valores, profesor de universidade e ten moita experiencia en moitos campos, non só en Galiza. Si a experiencia AGE... Perdón? No, que ele estivo aquí de asesor de Esquerda Unida e participara na campaña de 2012, non? Sí, estivo participando na campaña de 2012 das galegas aquí e si eso lle serviu, e lo di, non, para aprender, especialmente por la súa admiración, como di el, por Xosé Manuel Beiras e para enriquecer o seu discurso, as súas formas de facer ou algo, pois nós ben contentos que estamos. En que medida eso pesa máis ou menos, bueno, eu o descoñezo, supoño que pesará como outras tantas cousas das experiencias de Pablo Iglesias, que non son poucas, non? Pois moitas gracias, Manuel, por atender a nosa chamada. Nada, a vos, un saúdo. Un saúdo, boa noite. Bueno, de algún xeito, na liña de como analizaban Esquerda Unida a noite electoral, parece que en principio ven con vos ollos, non, este resultado de Podemos. Bueno, era nova, non era Esquerda Unida, non, o que falaba, non? AGE, non? AGE, perdón. Claro, é que aí un problema que creo que ten AGE desde o principio é que AGE non existe, pero organizativamente, pero para a xente sí. De feito, despois das eleccións autonómicas, a xente que quería afiliarse era AGE e non podía, non? E AGE viña sendo desde 2012 un xigante electoral e un anano organizativo, non? E logo con as tensións que tivo polo medio na nova, non? Eu creo que o resultado
objetivamente non é tan malo como pode parecer. Eu creo que a comparación non ten sentido, porque son eleccións distintas, sería por coller a famosa alcaldesa de Madrid, pois peras con mazás, non? Pero tamén é verdade que, claro, non hai nada máis con que comparar, non? En todo caso, o resultado non é malo, pero o problema é que as expectativas eran tan grandes, eles tiñan tantas gañas, dixeron tantas veces que sobrepasaron o PSOE. Hai meses tíamos enquisas de que lle facía sorpaso, non? Sí, bueno, enquisas dunha empresa que hague cliente, non? Entón, bueno, hague, bueno, a nova, que aí tamén, eu perdome moitas cousas, pero Beiras falaba como que xa sobrepasar o PSOE, pois claro, que son parte outro consolo para Besteiro, dentro do malo, non? Que o PSOE mantén a segunda praza. Pero eu creo que a partir de agora se establece unha dinámica moi interesante, porque xa non é tan importante o que pase dentro da nova, que volve a haber a tensión, e, bueno, comunicado de onte... Comunicado dos críticos... Bueno, pero comunicado ten unha faltada inmensa no nome da corrente, o sea, eles din que son nacionalistas da nova, con que eles están chamando españolistas a Beiras no propio nome da súa corrente, non? Pero, bueno, fundamental vai ser a relación por fora con Podemos e dentro entre Beiras e Esquerda Unida, que é complicada. E en que medida se envolva todo isto, porque logo tamén a Esquerda Unida me deu a impresión de que o resultado de Podemos vira nunha clave jacobina, algunha xente destacada de Esquerda Unida en Galicia, en plan de que aquí a cuestión nacional é importante, o importante demostrou Pablo que é a cuestión social, e entón imos a facer menos caso. Pois cuidado, co que poda pasar aí dentro. Eu creo que a min, quizá, digamos, o elemento que me pode parecer preocupante neste momento é se isto se convirte nun punto de inflexión para ignorar totalmente o discurso nacionalista. E eu creo que, malia o argumento que se utiliza habitualmente, é dicir, que este é un momento de emerxencia social e, polo tanto, as outras cousas deben quedar no segundo plano, eu creo que é bastante evidente que calquera elemento dun discurso político que se deixa fora do primeiro plano desaparece. É dicir, se non reivindicamos os dereitos das mulleres, eso non é algo que sexa un problema social, ningún problema político. Se non reivindicamos o problema da lingua, eso é algo que perde tensión e é algo que desaparece do debate social. E a cuestión nacional igual. Entón, a mí o que me preocupa neste momento é si, como decía antes, si hai forzas que se reclaman nacionalistas que consideran que deben opacar absolutamente do seu discurso o discurso nacional. E iso eu creo que para Galiza e para o futuro, digamos, incluso da nosa subsistencia non como nación, sino como persoas con dereitos, tamén é un elemento que digamos que vai acabar colocándonos nunha situación totalmente distinta que teñen outras nacións do Estado. Entón eu creo que iso tamén é un elemento que se xoga nestas eleccións e que parece que discurre cara a integrarse... 30 segundos Sara, 30 segundos Antón e nos imos con Vieito. En relación ao que dis ti, ben é certo que non podes opacar o discurso soberano, pero porque tens que facer entender que a soberanía é o xeito de chegar a todos eses dereitos que precisamente Podemos ou tamén a AGUE reclaman. Entón, é moi difícil que o Bloque vehiculice iso, porque o Bloque non foi quen de subir nos anos da crise. O cal é moi preocupante porque o Bloque é unha forza antisistema tamén, non? E con calquera das características que teñen os outros, só que con un pouso nacionalista moito máis, bueno, afianzado, non? E entón aí eu sigo vendo o que dicía el antes, unha situación complicada ao BNG. Antón. Bueno, eu creo que o nacionalismo ten que mover ficha el. É dicir, non pode sempre digamos, responsabilizar aos demais dos seus propios problemas. Terá que mover fecha e terá que tomar as súas propias iniciativas para refundarse, facer algo, non sei, emitir algún sinal de vida, non? Punto. Punto. Bueno, pois imos a intentar falar agora con Vieito Lobeira. Acabo de dar o botón que non era. Bueno, xe foi todo bastante ben, que o domingo electoral tuvemos bastantes problemas aí ao principio. Sí, que creo que fixeche 6 conexións comigo, máis ou menos fallidas. Complicacións de directo, compañero. Claro, pero é todo moi real e así vai todo moito mellor. Vamos falar con Vieito Lobeira, secretario de Organización do Bloque Nacionalista Galego. Moi boas noites, Vieito. Noite. A ver se podemos escoitar un pouco mellor. Boas noites, Vieito. Hola, moi boa noite. Moi boa noite. Pódese dicir que o BNG resistiu o 25 de maio? Pois eu penso que sí. Había predicións de que, en fin, pois
coalición tan arriscada como esta, os vaticinios de que o BNG non está nos seus mellores momentos, etc. Eu creo que, finalmente, o feito de acadar primeiro un objetivo cualitativo, como é garantir a representación do BNG no Parlamento Europeo, o cal non estaba garantido. En segundo lugar, do punto de vista cuantitativo, 80.000 votos nun contexto tan difícil como o que nos tocou enfrontar durante todo este proceso electoral, nos pensamos que non se trata de votar foguetes, máis que de calquer maneira o BNG non se resistiu, senón que ademais está nunha fase de recuperación política, político-social e mesmo organizativa, nos pensamos que é evidente. Por tanto, damoslle o valor que ten estes resultados. Con que perspectivas afronta agora o Bloque Nacionalista Galego as próximas eleccións municipais aquí en Galiza? Ben, no Bloque Nacionalista Galego temos pois unha fortaleza que moitos adversarios políticos nunca deixaron de recoñecernos. O BNG é unha organización implantada no territorio de toda a nación, pero ademais é unha organización tamén cunha capacidade de mobilización da súa militancia, do seu círculo de simpatizantes, de simpatías, moi importante. É evidente que nun proceso como das eleccións municipais é importante posuir polo menos estas dúas chaves, non? Eu, dende logo, como militante do BNG, síntome moi orgulloso de partillar militancia con compañeros e compañeiras que durante este proceso electoral foron quen de dalo absolutamente todo. O nivel de entrega militante de compromiso político con nacionalismo co BNG é, no caso da nosa organización, unha constante moi importante e para nós un aval tamén nestas eleccións municipais. O BNG posúe a día de hoxe unha presencia institucional pois importante na inmensa maioría dos concellos da nosa nación, ten máis de 20 alcaldías entre as cidades como a de Pontevedra, e, por tanto, pois un nivel de implantación tamén político-institucional importante. Estamos convencidos de que a forma de gobernar do Bloque Nacionalista Galego é percibida en moitos casos como un exemplo de xestión democrática ao servizo dos intereses populares, e mesmo exemplos como os de Pontevedra, como os de Allariz, son iconas que chegan até fora de Galiza, non? Por tanto, nos enfrontámolas estas eleccións con esa perspectiva de que estamos nunha situación que nos permite, con esta organización que temos, estar en condicións de afrontar novos retos e, por suposto, xa poñéndonos as pilas. Hai moito que se achar nun país como o noso, hai moitos concellos nos que tamén vai ser difícil entrar pola propia estrutura política do país, mesmo demográfica, en determinadas áreas de comarcas ourensás, etc. Pero aí estamos e hemos intentar darlo todo, claro. Acompáñame na mesa Sara Torreiro, xornalista. Sara. Hola, boa noite. Comentabas ti que efectivamente o BNG resistiu e efectivamente eu creo que esa é a palabra, non resistiu, pero a miña pregunta é cando vai deixar o BNG de resistir e ceder terreo e vai comezar a subir votos de novo? Ben, eu, na miña opinión, o BNG foi unha organización que pasou durante os últimos tempos, unha organización que estivo nun proceso interno duro e cunha necesidade de recomposición e de recuperación que é indispensable para que haxa tamén un proceso de recuperación tamén no plano electoral. Que o que nos estamos notando, o digo con absoluta honestidade neste momento, pois que está xa iniciada a recomposición e a recuperación do punto de vista organizativo, que dicir o BNG é unha organización no que desde hoxe está entrando nova militancia, por certo, militancia nova en cantidade, que falta lle fai tamén ao nacionalismo, é unha organización que está actuando de forma unida, cohesionada, cunha capacidade de dinamización social pois tamén moi relevante no campo sindical ou en conflitos sociais de todo tipo. Aí está. Nos estamos convencidos de que a recuperación político-electoral leva acompañada necesariamente esa recuperación tamén do punto de vista organizativo. E, honestamente, creo que estamos dando pasos nesa dirección. Eu, dende logo, estimo que fora de, en fin,
reviravoltas mediáticas e demais, pero que o BNG está en condicións neste momento de dar este paso. E logo, remato aí un último dato, non? O diferencial entre eleccións autonómicas e eleccións ao Parlamento Europeo que podemos contrastar neste último proceso é evidente que máis pequeno en canto a diferencia de votos que tradicionalmente foi minorando no caso das europeas fronte ás autonómicas que, por exemplo, no último proceso electoral, non? Quere isto dizer que malia pero de votos, que fago unha paréntese, frente hai 5 anos, o BNG, un BNG unido daquela hai 5 anos, é quen a día de hoxe derreter 8 de cada 10 votos nun contexto, por certo, político electoral durísimo como o que nos tocou vivir, e nos pensamos que iso ten o seu mérito. Conclúo. Esa recuperación organizativa estamos convencidos de que se vai converter tamén en recuperación do punto de vista político. Dende logo os nosos esforzos van por aí. Pois moitas gracias, Bieito, e moi boa noite. Boa noite a vos, unha aperta. Agur. Aperta. Bueno, pois aí estaban as declaracións de Bieito. Entón, vamos a ver, é obvio que Galicia necesita un nacionalismo poderoso e con un proxecto de país, non? A pregunta é se o ten. Esta é a cuestión. E que ha de facer o axente fundamental, o Bloque, e tamén os nacionalistas que pode haber en Anova ou donde seña, en relación a eso, non? Sobre discutir cal é a boa política, pois sería outro tema, non? Hoxe que podemos constatar é que hai un decrecemento e que existe, eu creo, incluso, tal vez sería demasiado exagerado falar do perigo de implosión, pero, desde logo, é unha situación que, históricamente falando, quer dizer, nos últimos 40 anos, pois eu creo que tal vez o momento posiblemente máis difícil, porque se supoñía que en este momento xusto, pois debería de ser, pois, como se ve no caso catalán, no caso vasco, como pasa con Izquierda Unida, como Podemos, todo o mundo sube, non? E, sin embargo, xusto nese momento, ese segmento en Galicia está conxelado. Isto, se non emite algún sinal que debe ser recibido por alguén, pois eu non sei que máis ten que pasar. Algo. Creo que efectivamente o momento non é fácil, en todo caso probablemente sexa un momento, eu creo que sí que digamos, donde sí que se acadou o solo, si contemplamos, digamos, si comparamos procesos electorais, nas autonómicas o Bloque perdeu o 50% do voto con respecto ás anteriores autonómicas, nas europeas perde o 20% con respecto ás anteriores europeas, que eran as europeas as que se foi co Bloque Unido e antes digamos, das escisións de Amio. Entón, parece que, digamos, que o que foi un descenso moi brusco nas autonómicas está moito máis atenuado nas europeas e, en todo caso, un pouco o Bloque no 2013, eu creo que fixo unha reflexión moi intensa sobre como tiña que traballar nos movimentos sociais, na sociedade e que quería buscar, digamos, do ámbito do nacionalismo. Evidentemente non quere un nacionalismo de resistencia, senón un nacionalismo que gañe na sociedade e que gañe posicións. Eu creo que esos pasos probablemente tardan en verse e que non deben quedar aí, é dicir, que a apertura debe ser maior, que debe ser buscarse alianzas fora do que o ámbito estritamente, digamos, organizativo, partidario do Bloque, e que debe buscar novos, digamos, compañeiros e compañeiras de viaxe e sin despreciar, digamos, outro tipo de alianzas, porque efectivamente para gobernar eu creo que fai falta acordos amplos na esquerda e no nacionalismo. Outra cousa é que, digamos, as formulacións electorais deban representar a todo iso e debe haber acordos de goberno, é dicir, como se fai, pero que non é suficiente o camiño andado, está claro, que hai que buscar moitas e moitas outras mulleres e homes para o proxecto nacionalismo, eu creo que é absolutamente evidente que non quedar, digamos, no momento actual, unha pintura, digamos, na foto fixa actual non debería ser, desde logo a min, eu como nacionalista, para min non é o punto de chegada en absoluto, non? Anxo. Eu vin poucas noites de despropósito nas intervencións dos líderes e dos partidos como esta última en Galicia na TVG, non? Empezando por Feijóo para decir que o ben que lle foi o PP, dixo que
que o PP en Galicia supera o PP en España, pero o PSOE en Galicia non supera o PSOE en España. Bueno, creo que desde Pablo Iglesias, Pose, chamábase, non? O de Ferrol, o noso, non? Fundador do PSOE, o PSOE en Galicia sempre tivo menos que en España. O día que o PSOE en Galicia saque máis votos que en España, igual gañan en Galicia, cousa que é a única comunidade que non fixo nunca, non? Logo, Besteiro falou de que o PP ten o peor resultado desde o 89, claro, nuas europeas. O do PSOE en Galicia é o peor desde o ano 87, o sea, desde que existen europeas. Non leva ese titular, se cadra. Logo, Beiras non foi capaz de dar ningún titular, que esa será a noticia, non? Estivo tan plano en, non sei, un aburrimento, non? E logo, home... Tildou de fazaña na comparecencia. Bueno, en fin, me pareceu moi frouxo. E logo, o Bloque, nunca pensei na miña vida que iba a haber o Bloque festexando na noite electoral na que se convertiu na quinta forza política en Galicia, porque efectivamente o resultado do Bloque é millor das expectativas de moita xente, eu mesmo incluído, e seguramente boa parte da súa dirección, os 80.000 votos, e ese case 8%, tamén é iso de que parece sempre que vai xa ter un resultado tan malo que en ocasións, pero bueno, tamén é verdade que saber o que vai facer o Bloque sempre foi moi difícil, as enquisas sempre se equivocaron, non? Pero bueno, en votos o resultado non está tan mal, dentro dun tono malo e unha decadencia, logo conseguiu manter o eurodiputado, desta maneira podería salvar os mobles, pero o problema está na ordinalidade que esa palabra do sistema de financiamento alemán que se utiliza para Cataluña, que despois de feita a solidaridade, ninguna comunidade descenda a súa posición, non? Bueno, pois a ordinalidade, que é unha palabra un palabro que en Cataluña está moi de moda todos estes anos, é o problema do Bloque, porque pasou a ser quinta forza. Claro, no 2009 pegouse un gran castañazo, sacou un 9%, pero seguía sendo terceiro. Agora xa, lle adianta en Podemos, home, de Podemos ten algo de humillante, non? Que unha forza desde Madrid, por moito elemento mediático que teña, por non ter Podemos non ten nin sucursal en Galicia, non? Falábamos, claro... Estaba nun bar. Claro, bueno, unha das cousas mellores que lín na prensa galega o día seguinte eran as declaracións Podemos Galicia, 2 puntos, estamos alucinados. Bueno, pois entón, home, o Bloque eu creo que ten moito que mellorar. É verdade que esta campaña era mellor, que Xavier Vence ten un perfil de campaña bastante, bueno, moitísimo mellor que Guillerme Vázquez, que a propia Ana Miranda mellorou moito, que no debate, por exemplo, nos debates que houve, Ana Miranda foi a menos mala, ou se queremos a millor, en que os outros candidatos tamén home co cuñado, con Blanco, que trae a Zapatero e que reivindican no plan E co alcalde de Ourense, en que lle fixo as beirarrúas da súa casa, pois claro, en ese contexto, pero bueno, pero o problema do Bloque sigue sendo... Hai unha cousa que sí que quero destacar do Bloque tamén, que sacoulle moi bo partido a barbaridade da Xunta Electoral de reducir os tempos. Eu creo que sacou máis partido dicindo eso que repetindo a mensaxe que ten o Bloque, que a xente lle cansa moitísimo e que xa desconecta. En cambio, con isto de que o marxinaron, pois mira, tivo unha boa oportunidade que aproveitou. Noutras plataformas, pero tivo seu efecto. Sí, para mí sí. Sara. Eu creo que o que hai que sacar de positivo do BNG nesta campaña, que fixe unha campaña moi amable, eu creo que se sacudiu un pouco precisamente ese discurso de resistencialismo, e fixo unha campaña bonita, dicía el co tema da xunta electoral, sacou os virales co número de votos ás anteriores europeas, o spot era un spot moi agradable, se o comparas pois co de Ague ou co de Compromiso, pois era moito mellor. Compromiso? Sí. E entón, bueno, eu creo que esa é a parte positiva que hai que sacar. E logo, era o que dicía el, dentro do malo esperado, eu tamén esperaba que iba a ser moito peor, está ben, pero está ben non chega, entón era un contexto difícil, sí, claro, o Bloque non pasa polas súas mellores horas, pero, bueno, eu supoño que reaccionarán e eu creo que a dirección de Xavier Vence vai no camiño correcto. Xavier Vence é outra xente da que se rodea na executiva, e que eu creo que tamén a UPG se deu de conta de que hai cousas que hai que mudar. Non o van recoñecer así públicamente, pero eu creo que sí que se deron conta de que hai cousas que hai que mudar un pouco a dirección. E eu creo que ese exercicio de autocrítica, ainda que sexa interna, é moi positivo. O verbo mudar con UPG me parece complicado, a súa consumación. Eu teño a impresión de que sí, igual me equivoco. En todo caso, diría afrouxar, non? Tamén. Bueno, algo para concluir xa por esta banda? Eu
creo que as organizacións funcionan democráticamente e mudan por decisións de todas as persoas que están dentro por un sistema de maiorías e minorías. E é evidente que eu creo que no BNG se produciron cambios, que son cambios que poden, digamos, aínda non estar consolidados, pero que están nun camiño. En todo caso, eu creo que deben buscar outras complicidades na sociedade, e unhas complicidades que eu creo que tamén teñen que partir de que todo o mundo creo que tamén ten que ter presente, que eu creo que é importante, que para que Galiza siga contando e que para que teñamos os dereitos que temos que ter como pobo, pois tamén eso temos que poñelo no discurso político, e senón, como decía antes, esas cousas desaparecen do discurso político, aquilo que non está no debate desaparece, non? Antón, para fechar. Bueno, a verdade que como xa antes fixen esta introducción, é dicir, eu creo que... Pois nada, quedas aí entón co nacionalismo. Mandas esa mensaxe. Esa mensaxe, mover ficha. Mover ficha. Bueno, pois como mover ficha de Antón, vamos deixar esta mesa por hoxe. Quero agradecervos os 4 que estuverades aquí e agardo poder contar con vos de outra volta. Boa noite. Gracias a ti. Bueno, pois, antes de que veña Vítor Xadás, como cada semana, para facer o seu control de redes, imos ver ese vídeo do crowdfunding. Unha das pezas que estiveron traballando a semana pasada Betty, Suso Piñeiro e Antón Escuredo sobre a Unión Europea, bueno, cuestións do que pode significar a Unión Europea, se nos arrasa os problemas ou non. Bueno, imos ver esa reportaxe e a volta con Vítor Xadás. Porque Galiza precisa dun proxecto de comunicación comprometido. Irmandade TV, a túa televisión galega na rede. Tamén benestar. Benestar. É absolutamente necesario incluir a dimensión do benestar en calquera proposta de futuro. Vítor. Fun eu. Vítor, dime. Pues tener el apoyo del resto de países. Yo creo que eso siempre es bueno. Estamos todos unidos y que bueno, que si alguno tiene algún problemita, pues entre todos nos podemos ayudar. No sé, yo
lo veo algo bueno, pero ya te digo, como que nos podemos ayudar entre todos, de una manera u otra. Hombre, yo creo que la Unión Europea aportó mucho positivo a España, sobre todo en lo que supone su desarrollo, tanto a nivel de comunicaciones, infraestructuras, incluso a nivel cultural y demás, fue más lo positivo que si es que hay algo negativo. Lo que podamos yo creo que aportar de forma negativa no es que a lo mejor lo haya traído la Unión Europea, sino que como consecuencia de lo que vino, quien lo tuvo que gestionar aquí se maleó de una manera y se enraizó de tal forma que nos condujo a la situación en la que estamos, y por eso hay el cabreo que hay con todo lo que se mueve en torno y sobre todo a la política tradicional. Eu creo que o positivo é unha certa conciencia de pertenza, de sermos europeos, non? Que até o mellor antes de entrar igual non había, non sei, víase Europa como algo alleo, non? E un pouco non había así demasiada implicación con eses temas. Eu creo que, pois non sei, o feito de estar aí fai que a xente pense que forma parte diso e que de alguma maneira debe participar, non? Pero ocurrenseme moitas cousas, pero non sei se son efectivos, se son para dicir. Por exemplo, está ben que teñamos as fronteras abertas. Me parece moi bien. Home, positivo, pois as axudas que tuvo España hasta este momento. Negativo, pois que creo que estamos creando en Bruselas un conglomerado administrativo que xa é un xigante, non se sabe onde vai a parar todo eso. Home, pois positivo, pois non sei, pois fora da Unión sería, penso, máis negativo. Dentro da Unión, positivo non lle sei numerar, pero fora, pois sería peor. A ver, a parte agora que España necesita axudas tamén, ou hasta agora necesitounas, foi positivo. Da agora para diante, non estou tan segura do que ven. Sí, volvemos aos tempos de antes co euro. O préstamo que temos que devolver cos intereses con que estamos todos empeñados. A cousa mala. El euro. Salió, me da la sensación de que salió un poco mal, que nos perjudicó. Los que tengan más poder, pues sí que se pueden aprovechar de los más pequeños. O peor o euro, eso desde logo. O peor o euro, que nos reventou redondos. Eso, e despois estes maricós que están agora no poder, que isto acaba con todo. O negativo claramente penso que é o tema económico, non? Quero dicir, todas as imposicións que chegaron a consecuencia das políticas europeas, non? Sobre todo para sectores productivos galegos fundamentais, como pode ser o agro, ou a pesca, ou a construción de barcos. Quero dicir, claramente iso é o peor que nos aportou Europa. Por exemplo, non teremos os sueldos equivalentes aos demais países. O sea, temos que pagar os mesmos presupuestos, pero non temos os sueldos que equivalen a outros países. Por lo tanto, non podemos ser nunca iguales aos demais. Pois, a ver o que pasa con... hai que mirar un poquinho máis sobre os outros países. Que hai moito... rouban moito. Non se pode roubar tanto. Hai que manter moito o lambor, mira, os do Ayuntamiento, as Diputacións, o Goberno Central, o sea, as autonomías, os lambor de Europa, o sea, moito lambor a comer. Temos que manter a todos. É moito lambor a comer. Sí ou non?
tabú, rock compromiso, rock maldito, rock escocido, rock doente na liña do frente. Rock da terra, rock do país, sempre en loita, rock do país. Rock da terra, rock do país, sempre en loita, rock do país. Porque Galiza precisa dun proxecto de comunicación comprometido. Irmandade TV, a túa televisión galega na rede. Tamén benestar. Benestar. É absolutamente necesario incluir a dimensión do benestar en calquera proposta de futuro. Víctor. Fun eu. Víctor, dime. Pois xa está por aquí, como cada semana, Víctor Xarás. Boa noite, Víctor. Boa noite, Aurelio. Que nos traes, entón? Bueno, pois, despois da resaca electoral ou resaca da democracia, como queramos chamar... Da festa da democracia. Sí, da festa da democracia, non sei. Traio 4 chíos, así para falar un pouco das europeas. Empezo con de David Lombao, que saliu outro día en antena, e comentaba que Rosa Díaz alerta dos partidos con logos de cor maxenta, liderados por os candidatos do PSOE e con nome de 4 letras. Porque, polo que parece, dixo que estaba crecendo os populismos, non? Os populismos. E o Xenasar creo que dixo que Podemos ser como eso de la Grecia. Eu pensei que dicía por ela, pero se o PD non subiu, e non, tampouco subiu tanto, ni... 3. Claro. Non, pero, o sea... Era por Pablo Iglesias. Sí, parece ser. E despois dixo que en UPyD non se poñían camisetas, nin cousas raras, nin nada deso. Non ten nada que decir. Nada. Pois era que ela está moi centrada, non é populista, en fin. Continuo con cheo de Minoría Silenciosa, que fala sobre o discurso de Pablo Iglesias ao saber que tiña 5 parlamentarias, e di que no discurso, tras coñecerse os resultados, por cada 10 veces, máis ou menos, que Pablo Iglesias dixo casta, dixo unha vez banca ou troika. Tamén para que como se vexa esta perversión da linguaxe e todas estas cousas. Bueno, desde logo, a Pablo Iglesias me parece que podes dicir moitas cousas, pero desde logo que non domina a escena comunicativa, a escena mediática, vamos, eso está fora de dúbida. Sí. Bueno, e para seguir coa parte graciosa, non vou dicir que a outra non sexa graciosa, a parte graciosa do programa trae un cheo de Redano da 17 que comentaba resultados electorales frikis e comentaba que había 75 votos ou 1% para a coalición Extremeños por Europa en Moaña. En Moaña, o 1%. Igual que os 200 votos nun concello do País Vasco, o Partido da Terra, galego, estas cousas... Que non se entenden, non? Eu non cheguei a entender. Entón, isto como explicaríamos? Como un voto protesta, digamos, non? En principio, digo eu, non? O sea, que non me vale ningún, pois vou votar en Galiza Extremadura Unida, non? Eu vou propoñer que para algún TFG destos que faga un análise, unha politóloga faga un análise de votos frikis en todas partes, porque é algo que se nos escapa a todas as persoas que intentamos isto. Pois poñeremos aí os politólogos a traballar, que nos expliquen iso. E remato, para xa abandonar o tema das europeas, que tamén é algo que hai que empezar a... Podes analizar moito, pero tamén ten un corto prazo no que xa non vale de moito. E remato cun chío en estado de litio, Ana Astalpapo, que comenta o tema de Cambies, que decía que o fin do bipartidismo trae cargas policiales dos mozos en Cambies e di, notase o cambio. Bueno, por lo menos tuvo algún tipo de consecuencia, non? Sí, Manuel Prat dimitiu hoxe e, bueno, Cambies acabou en ruínas, é o que fica. La Directa foi atacada onte polos mozos, o sea, basicamente estuveron atacando a todo que semellaba algo de alternativa na cidade de Barcelona.
Bueno, pois... E ata aquí. Bueno, sorpaso de Esquerra, ademais. Sí, o sorpaso de Esquerra, sí. Primeira forza, bueno. Xa anuncia o que vai pasar no de novembro, casi. Na tele están un pouco preocupadas, porque en Euskal Herria... En Euskal Herria crecía la nova Batasuna, e en... Forza máis votada en Euskal Herria, non? Sí, Euskal Herria é a forza máis votada de Bildu, sí. E en Cataluña crecían dúas forzas que berraban independencia as dúas. Eso pasou en Antena 3, non cheguei a entender que diferencia, non que hai de igual en Esquerra que en CIU, pero as dúas berran independencia e eles dabanlles moito medo. O que eles se vía, non? Bueno, pois moitas gracias, Víctor. Obrigado. Vemos a semana que ven. Bueno, pois isto foi o que deu de sí o debate deste martes. Agardáramos que fora do voso interese. Agora xa estamos incorporando isto das chamadas, a ver se tampouco abusamos demasiado delas, como cando se teñen as novas ferramentas, pero bueno, sí que a verdade é que quedamos moi contentos. Outro día do dinamismo do programa, pensamos que mereceu moito a pena estar aquí casi 4 horas de directo. Que pasedes unha moi boa noite e que tedes unha moi boa semana.